Ola, bo día, benvidos e benvidas todas a este webinar que organiza o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia coa colaboración da Deputación da Coruña e da Facultade de Ciencias da Comunicación. Hoxe estamos no terceiro e último seminario do programa formativo Comunicación Corporativa Comunicar con Estratexia. Tamén, vos comento, se non sabedes, que este xoves día 20 na propia facultade haberá unha sesión durante toda a mañá, unha sesión presencial neste caso, non é online, na que vos podedes todavía apuntar con un formulario online que tedes na propia página web, se sodes colexiados, no correo electrónico seguro que tamén tedes. Hoxe vamos a falar do plan de comunicación, xa vedes aí en pantalla o deseño dun plan de comunicación. Vedes que temos connosco a Mabel Míguez, que é profesora titular da Universidade de Vigo, onde imparte docencia de Dirección de Comunicación no grao en Publicidade e Relacións Públicas e de Dirección Estratéxica de Comunicación Digital no máster en Comunicación en Medios Sociais e Creación de Contidos Digitais. Ela tamén dirixe o Departamento de Comunicación Audiovisual e Publicidade, coordina o Grupo de Investigación SEPCOM e forma parte do Grupo de Innovación Docente Digitais. Cando falamos un pouco outro día, cando nos coñecemos, Mabel e máis eu, que non nos coñecíamos, eu lle comentaba que para min, como periodista freelance, que son, dende hai moitos anos, pois me sorprendía que todavía nas facultades moitas veces non se dirixira ou non se falara moito de comunicación corporativa e que moitos, como a min, hai 20 anos, nos víamos un pouco con dificultades, non, para afrontar o diseño dun plan de comunicación dentro da comunicación corporativa. Despois tamén lle comentaba que antes de diseñar o plan de comunicación había que convencer moitas veces a eses directivos ou directivas ou propietarios ou propietarias de entidades, de empresas ou que fora, de que era necesario un plan de comunicación. Entón, seguro que moitos de vos tedes ou tivechedes esos problemas, e seguro que esta sesión vos vai axudar a saber como se diseña e, de como convencer para que o diseñen, pois hai outro webinar no que falaremos. Pois moitísimas gracias a todos e a todas por estar. Nada, Mabel, cando queiras. Moitas gracias, Ángela. Bo día a todos e a todas. Moitas gracias ao Colexio de Xornalistas por invitarme a participar hoxe neste seminario. Imos falar do deseño dun plan de comunicación. Vou intentar ser práctica. Teño por aquí, vou a ver se eu visto en algunha parte o chat. Vou intentar irlo mirando de vez en cando, por se alguén me pon algunha cousiña que poidamos interactuar. Vale? Non me vou a meter en fonduras académicas ni moitísimo menos, pero só imos poñer así unha definición un pouco de andar por casa do que se pode considerar un plan de documentación, un plan de comunicación, perdón. É un documento estratégico, esta é a idea máis importante. E a idea de estrategia é a que vai sobrevoar toda a configuración do plan de comunicación. En este documento, que é estratégico, unha empresa, unha organización de calquera tipo, vai a pensar e vai a idear como se vai a comunicar durante un período de tempo cos seus públicos, coa finalidade de acadar uns objetivos. Menciono aí que unha campaña de comunicación é unha das accións que se poden desenvolver dentro dun plan, porque a veces eran un pouco de confusión estes dous conceptos. Para que nos vayamos entendendo máis ou menos, cando falamos de comunicación, de plan de comunicación, falamos de algo a medio ou longo prazo. Nos podemos facer un plan de comunicación, por exemplo, a un ano, podría ser un pouco máis curto, pero non é o habitual, ou incluso un plan estratégico de comunicación de gran calado, pois a 4 anos vista, non? E vai nos a servir de guía para todas as accións comunicativas que vai a desenvolvendo esa entidade dun xeito permanente, dun xeito máis ou menos estable. Mentres que a campaña de comunicación é algo máis curto, pode ser días, semanas, uns poucos meses, que nos vai a servir para executar unha acción puntual, para conseguir resultados, para algo en concreto. De acordo? Entón, nós, no marco dun plan de comunicación, podemos, por exemplo, incluir como acción unha campaña ou dúas campañas. Isto para que nos vayamos ubicando. Todo o proceso de comunicación vai a ter sempre 4 fases. Hai unha primeira fase de análise, que no que nos imos parar agora detalladamente, unha fase de planificación, e cando nós temos isto montado é cando xa podemos executar esas accións que nos temos previstas e finalmente avaliar. Poñemos aquí que o plan de comunicación, o documento, o que recolle por escrito é esa fase de análise ou as conclusións principais desa fase de análise e a parte de planificación. De acordo? Entón, nos ímonos centrar fundamentalmente
nesas dúas partes. E para facelo, imos utilizar como guía, como exemplo, un caso ficticio que sería o dunha empresa que lle imos chamar Ecogalicia, vale? Agradecedelle a creación deste logo símbolo magnífico a IA, unha ferramenta de inteligencia artificial, que eu non teño esas dotes de deseño. Calquera caso, esta empresa non existe, pero nós imos creala e imos dar unha serie de datos sobre ela para que poidamos ir en base a iso construindo algunha idea de plan de comunicación. E vamos a empezar entón por esa fase de análise. Dentro da fase de análise hai varios pasos ou varios elementos aos que temos que prestar atención. O primeiro, lóxicamente, é analizar a organización. Tanto se estamos dentro dela, se somos persoas que traballamos para unha empresa, unha institución ou o que sexa, como se formamos parte dunha consultora ou dunha agencia que está prestando un servicio. O principal será coñecer como é esa organización, como funciona, así como a súa marca e comunicación previa e o nivel de notoriedade que ten, máis ou menos, e a súa reputación ou imaxe. Non imos entrar en fonduras sobre a diferencia entre estes conceptos, pero, bueno, por aí irían os temas. Xa vos adianto que este modelo que eu vos planteo é un modelo de creación propia. Todos os modelos son parecidos, pero contemplan os elementos, bueno, pues, de alguma maneira, con algún matiz, algún cambio. Este é unha posible forma de abordar. O que vos deixo aquí no lateral dereito son unha serie de preguntas guía que nos poden orientar para ir cubrindo cada un deses apartados. Non sei se vos as podedes ver ben ou se tendes, como a min, as cariñas da xente encima, que vou mover de sitio, aí, para poder lerlas, vale? Se en algún momento tendes algunha cuestión que indicarme ou calquera cousa que non se oia ben ou que non se vexe ou o que sexa, podedes abrir micro e decirme, vale? Porque o chat non o teño a vista todo o tempo, vamos a intentar integralo por aquí, non o podo integrar, con demasiadas cousas na pantalla. Se vexo menos a min, vexo o chat. Bueno. Se tendes calquera cousa, non dubidedes, abrides micro e decídelo e xa está. Entón, estas son unhas preguntas guía, simplemente, vale? Que nos poden orientar. Podemos facer estas, podemos facer outras, pero estas poden nos valer. Como se chama a marca, a organización? É dicir, vamos a ubicarnos, vamos a ver para quen estamos traballando, onde está situada xeográficamente e que trayectoria ten. Se é unha empresa de recente creación, se é unha empresa que leva funcionando 50 anos, é dicir, temos que facernos unha idea de como vai. É unha empresa sola, é unha sociedade limitada ou forma parte dun ecosistema empresarial maior? Como funciona? E no caso de que sexa unha empresa que ofrece produtos ou que ofrece servizos, como xera ingresos? Que é o que ofrece? Esta pregunta, lógicamente, non procede se eu estou traballando para o Concello de Bueu, pero se estou traballando para unha empresa, sí sería de interés e teria que ver cal é o seu alcance, onde comercializa os seus produtos ou os seus servizos. Traballa fundamentalmente a nivel local, a nivel autonómico, resulta que ten venta online, entón isto dalle posibilidades de ter expansión, cal é o seu ámbito de influencia. Tamén nos interesa entender quen lidera a organización, e se hai unha figura visible ou un portavoz que logo tamén poida actuar pois, a nivel mediático, a nivel de representación da organización, desde un punto de vista público. E tamén o seu organigrama, como está estructurada esta organización e, nomeadamente, se dispón pois, un departamento de marketing, un departamento de comunicación, ou non ten nada na súa estructura, o que sexa. Como se relaciona coa comunidade local, con outras entidades, e cal é a súa filosofía corporativa, isto é importante. Hai empresas que teñen claramente definida a súa filosofía neste modelo de misión, visión, valores, outras non o teñen definido, pero sí que se pode un pouquiño escarbar e intuir a partir do que nos digan, por exemplo, pois os seus directivos, e se ten un propósito. Este é un concepto que está moi de moda actualmente. O propósito parécese a misión, que é o que fai a empresa, parécese a visión, que é onde quere chegar a empresa, pero o propósito ten que ter un carácter de aportar algo desde o punto de vista social, medioambiental, este sería o matiz. E logo entraríamos xa no terreno de aspiracións e de objetivos. Cales son as aspiracións a longo prazo da empresa? Onde quere estar, onde quere chegar, onde querería posicionarse? E ten objetivos claros a medio prazo ou a curto prazo? Aquí falaríamos de objetivos de carácter empresarial, organizacional, segundo tipo de entidade, e falaríamos tamén
de obxectivos de marketing no caso de que esteamos vendendo, de que esteamos cunha empresa que vende produtos ou servicios. Non? Imaginemos pois, o noso caso ficticio de Ecogalicia. Esta podería ser unha descripción desa organización. Imos ver un pouquiño cales serían as súas características para que logo podamos pensar que tipo de cousas nos poden interesar en esta empresa. É unha empresa galega que está en Santiago de Compostela, unha trayectoria non moi longa, desde 2018. Empezan con unha tenda online que vende produtos ecolóxicos, de alimentación e de cosmética, e que vai evolucionando cara a fabricar os seus propios produtos cosméticos e, nos últimos meses, produtos de limpeza, que é algo que antes non facían. Non pertencen a ningún grupo, teñen unha colaboración, unha rede activa de colaboradores, e o seu modelo de negocio é pois, vender directamente ao consumidor a través da tenda online, pero tamén a través pois, de feiras ou de tendas especializadas. Eles non teñen unha tenda propia, pero sí utilizan pois, tendas especializadas e as feiras como un mecanismo de venta. Teñen unha influencia fundamentalmente en Galicia e aspiran a unha expansión a nivel nacional. Imos poñer que está liderada por unha bióloga que se chama Iria Castro, que sería a imaxe visible da marca que participa en certas accións. É unha empresa que non é moi grande, ten persoal de produción, ten persoal de atención ao cliente, de deseño de produto e de packaging e demais, e un departamento de marketing. Colaboran habitualmente pois, con escolas, con asociacións, desenvolven algún proxecto de educación ambiental. Bueno, vámonos facendo unha idea de que tipo de empresa é. Aquí teríamos a súa filosofía corporativa, que, bueno, que teñen bastante clara. Misión, ofrecer produtos ecolóxicos que melloren a vida das persoas e protexan o medio ambiente. Visión, liderar o cambio cara a un modelo de consumo responsable en Galicia. Os valores que toman por bandeira identidade galega, autenticidade e compromiso ambiental. E o propósito corporativo, que vedes que ten moito que ver coa visión, sería transformar os hábitos de consumo en Galicia cara a modelos máis respetuosos. Fixadevos nese matiz, o propósito é o que eu quero acadar en termos sociais e a miña visión está en liderar ese cambio, se o que aspiro para mí como empresa. Lóxicamente, esta visión, este propósito, van nos levar a unhas aspiracións a longo prazo que teñen que ver coa súa consolidación como referente galego en produtos ecolóxicos, a ampliación da gama de produtos e a extensión a un mercado nacional. E a curto e medio prazo teñen pois, como obxectivo ese lanzamento da nova liña de produtos de limpeza ecolóxica e un obxectivo pois, puramente de marketing que sería o incremento das ventas online. Vale? Facémonos unha idea, polo tanto, de como é esta empresa. Sí? Seguidesme, estades aí? Non vos vexo, eu non vexo a ninguén. Estou aquí en soidade. Oídesme ben? Sí? Todo ben, todo ben. Vale, perfecto. Vamos a supoñer que si estou vendo aquí un chat vacío, entón teño así un pouco esa sensación de soidade no desierto. Bueno, unha vez que coñecemos xa a organización, o que as cuestións xerais da organización, claro, o que nos interesa especificamente é a marca como tal, a marca que é ese constructo comunicativo que nos creamos para chegar á xente, para chegar aos nosos públicos. Non? A marca inclúe a identidade gráfica visual, pero inclúe tamén a traslación dos valores, como queremos comunicar, o que contamos de nós mesmos. É a promesa que estamos facendo aos nosos stakeholders. Non? Isto temos que ver como está e como é a comunicación que temos previamente. Lóxicamente, se queremos facer un plan de comunicación, haberá que basearse ou haberá que coñecer o que temos antes. Algúnas preguntas que nos poden orientar en este proceso. Bueno, pues para empezar, a cuestión gráfica. Non? Temos unha identidade gráfica decente que nos sirve, que funciona, está adaptada a formatos digitais, a redes sociais ou non. Porque, claro, isto é un punto de partida. Se isto non funciona ben, a comunicación non vai a funcionar ben. Haberá que plantexarse unha modificación ou, polo menos, un restyle. Non? Partimos de algún plan de comunicación previo. É dicir, o plan de comunicación que nos imos elaborar é un segundo, un terceiro plan. Hai un hábito de facer plans de comunicación ou partimos da nada. Se hai ese plan de comunicación, atendeu aspectos internos, externos, os dous. Haxa ou non haxa plan, se existe algún tipo de comunicación, hai que ver que mensaxes
está comunicando a marca, cales son as mensaxes principais. Esas mensaxes que comunica están adaptadas aos target da marca, reflicten esas promesas corporativas, reflicten os valores da organización, reflicten o seu propósito, ou hai disonancias entre o que nos supón que queremos ser e o que estamos comunicando. Que canales de comunicación utilizamos habitualmente? Que uso lle damos? A quen queremos chegar cando utilizamos estas canles? Estamos en medios tradicionais? Temos algunha campaña previa destacada? Pois sí, pois fixemos unha campaña para o lanzamento do último produto non sei que. Bueno, que obxectivos tiña esa campaña? Que resultados obtivo? Como funcionou? En xeral, pois claro, cales son as carencias que estamos detectando? Cando nos analizamos o primeiro apartado, que describimos a organización, non nos paramos tanto nas carencias, porque non son cousa nosa. Este é un matiz moi importante, porque eu a veces digo yo tamén aos meus alumnos, tendes vocación de empresarios, todos, porque moitas veces cuestionan o modelo de negocio da organización, ou cuestionan se debería vender desta maneira ou doutra. Non, isto non o temos que cuestionar. Nós temos que saber como funciona a organización, pero non é a nosa misión cambiálo, gústenos ou non, é o que temos. O que sí podemos cuestionar é como se está facendo a comunicación, iso sí. Aí sí que temos que facer esa análise das carencias, porque ese é o noso territorio, o noso negocio. Vamos a ver o caso de Ecogalicia. Vamos a facer un acto de fe e vamos a dicir que esta identidade gráfica está ben, a identidade gráfica funciona. É coherente cos valores ecolóxicos e territoriais, se vos fixades, bueno, pues esta marca estaría composta por pues, un logotipo que integra pues, unha folla, unha onda, non? Pues, paisaxe, mar, Galicia, tal, tonos verdes, suaves, azuis, frescura, limpeza, respeto polo medio ambiente. Bueno, a tipografía é unha tipografía clara, moderna, está pensada para ser de fácil lectura, tanto en soportes impresos como en digitais, é unha tipografía que se adapta ben. Por lo tanto, o conxunto da marca, bueno, pues, enténdese que sería adaptable a contornas digitais e redes sociais, onde se utilizarían unhas versións simplificadas, non? Lógicamente deste logotipo, bueno, pues, é unha estética que é coherente, entón, en principio, pues, é unha cousa que nos sacaríamos de encima, non diríamos, bueno, isto agora non hai que tocar. O sea, de momento, neste plan de comunicación, este non é un aspecto que nos preocupa. Vamos a supoñer que un análise das mensaxes nos permite ver que, bueno, que sí que están vinculadas á filosofía e aos valores, pois utilizan mensaxes como pois, produtos ecolóxicos feitos en Galicia, con corazón, con conciencia. Cada elección conta, escolla sostible, escolla local, vemos que aí eses valores que mencionábamos de galeguidade, de autenticidade, de respeto polo medio ambiente, bueno, pues están aí recollidos. Vamos a decir que estas mensaxes aparecen pois, nas etiquetas de produto, nas publicacións en redes sociais, en todos os materiais que están facendo. ¿Cómo? Sí, ya la vi. Tenemos las macetas de las áreas con cubierta Tendrán un poco de paja. Temos un micro aberto por aí, las hace mal. que non sei se pode despechar. No, ahora ya no les hace mal. No, Y ya yo no se creo puede que en verano cortar y... chupan. Sí, se puede cortar o simplemente... Cortarlas. Penso que Noelia, penso que está falando por aí, xa non, gracias. Bueno, vamos a supoñer que esta empresa ten en funcionamento unha conta en Instagram e outra en Facebook, vale? Pensando nun público de determinada idade, aí pues, van publicando cousiñas sobre os produtos, os consellos de uso, cando participan en algún evento, en algunha cousa, a veces con algún influencer, bueno, a pequena escala local, pero vamos a decir que, porque claro, se estuveran todo perfecto, non habría que facer un plan de comunicación posiblemente, sería de continuidade. Vamos a decir que a frecuencia de publicación é escasa, por exemplo, que o número de seguidores é pequeno. Temos aí xa algúns problemas. Vamos a decir que teñen unha web corporativa porque venden online, está en unha plataforma de venta online, e, bueno, supónse que tamén o escaparate da marca, aínda que a información corporativa é pouca, entón isto, claro, para asentar a túa filosofía, os teus valores, tal, non é de moita utilidade, e que o diseño, bueno, pues pode mellorar, non? Vamos a decir que sí que participan en feiras, en mercados locais, aí teñen ese contacto directo co público. Xa comentamos antes, non? Desde o punto de vista da relación, pero aquí interesanos tamén desde o punto de vista comunicativo. Vamos a decir que esporádicamente bueno, pues, envían algunha nota de prensa,
a medios locais, cando teñen pues, alguna cousiña que comunicar, e que colaboran pues, con algunhas entidades. ¿No? Bueno, estas serían as súas formas de comunicación en vigor. E vamos a decir que non teñen departamento de comunicación, é dicir, eles, bueno, pues teñen a unha persoa do equipo de marketing que é a que se ocupa das cuestións de comunicación. Claro, isto danos unha referencia, porque entón posiblemente aquelas cousas que teñen que ver máis co produto, ca venta e tal, bueno, as teñan un pouco máis traballadas e mellor as cuestións corporativas, pois igual se lle quedan un pouco menos desenvoltas. Esta sería, pues, unha síntese o mellor desas carencias, ¿no? Que nós poderíamos atopar pois, nesa comunicación. Pois non teñen unha estrategia definida, é dicir, fan accións que se desenvolven de forma puntual, intuitiva, pero non hai un plan estructural. Eso reflíctese nunha presencia digital pois que está pouco profesionalizada, non hai un calendario para redes sociais, o estilo visual non está consolidado, si usan ben a marca, pero logo, claro, no conxunto das publicacións hai que xerar moitas imaxes e demais, e iso non está totalmente integrado, as publicacións son irregulares. Esa web corporativa, como decíamos, falta de contido, faltanlle seccións que teñan que ver coa empresa, que teñan que ver coa marca. Vamos a apuntar tamén como carencia o feito de que non teñan un departamento ou un responsable de comunicación, que non teñan recursos, aínda que iso é algo sobre o que nós non vamos poder facer nada, e non miden resultados. Non hai indicadores, é dicir, eles, ou non ter un plan estructurado, non ter unha estrategia, non hai unha medición de impacto. Isto é un problema. E tamén imos apuntar como carencia que eles participan en algunhas cousas, pero que se aproveitan pouco. Estas accións están illadas e comunicativamente non se explotan suficientemente. Entón, isto, bueno, vai nos dando pistas das cousas que podemos ter que mellorar no marco dese plan de comunicación. E, bueno, con estes dous elementos teríamos o coñecemento da organización e do que está facendo a nivel de marca e comunicación. E agora ímonos a poñer no outro punto de vista, non? No punto de vista da recepción. Como nos ven? Apunto aquí esta cuestión da notoriedade porque é básica, non? A notoriedade é o elemento mínimo que temos que conseguir comunicativamente, que nos coñezan, que saiban quen somos. Entón, a marca é coñecida, temos datos disponibles sobre a súa notoriedade, ás veces non nos temos. Se non nos temos, pode ser interesante que pensemos en desenvolver algún tipo de enquisa para obter esta información. Xeramos algunha presenza en medios de comunicación, por exemplo. Isto é algo que nos pode dar pautas ou idea da reputación, de como é a nosa reputación. Como son esas novas que se publican sobre nós? Son positivas, son negativas? Por que falan de nós cando falan de nós? Sobre que temáticas? Pois falan de nós porque lanzamos un produto, falan de nós porque temos un escándalo interior, falan de nós porque os nosos traballadores protestan. Isto é importante. En medios de comunicación, a opinión publicada, non? E no ámbito online, o mesmo, que opinan de nós? Hai comentarios? Temos reseñas en Google? Como son estas reseñas? Nas redes sociais, nas propias, falase de nós? Hai páxinas, hai elementos que nos mencionan, é posible facer un rastreo online e valorar isto, non? E, polo tanto, con esta información podemos ir facendo unha idea de se somos unha marca que teña unha boa imaxe ou se somos unha marca reputada. Vale? Realmente a diferencia entre imaxe e reputación estaría en que a imaxe é o que os demais pensan de nós, baseado ou non nun coñecemento real, e a reputación sería o recoñecemento que os demais fan dunha realidade corporativa que é boa. Que para que unha empresa sexa reputada, a súa realidade corporativa ten que ser boa. E cando iso se lle recoñece, é unha boa reputación. En cambio, a imaxe é máis volátil. Ti podes ter unha boa imaxe, pero que a xente se paga esa imaxe con inputs que non teñen moita relevancia e que non gardan moita relación coa túa realidade. Ti podes ter unha realidade floxiña e unha boa imaxe. Vale. Se nos movésemos en entornos grandes, en empresas grandes, aquí, para valorar a reputación, teríamos que ir aos rankings de reputación. Ranking a nivel nacional, que é o do Merco, por exemplo, pois que temos aí as empresas máis reputadas, non? Se nos traballamos para Ferrovial, pois isto é importante. Se nos traballamos para Ecogalicia, pois non, porque non debemos estar nese ranking de reputación. Vamos a nosa Ecogalicia. Vamos a supoñer que aparecemos de vez en cando en noticias locais
E que, bueno, pues estas noticias, cando aparecemos porque colaboramos nalgúna cousa ou o que sexa, bueno, pues son positivas ou cando menos neutras, é dicir, de nós mal non falan, vale? Lánzanse, ou céntranse, perdón, pois en cando lanzamos un produto, participamos nun evento. No ámbito online, as opinións son escasas. Son positivas as que hai, pero escasas. Por parte de algúns dos clientes, dos poucos seguidores, destacan elementos nosos como a calidade do produto, a atención ao cliente. Poderíamos decir que temos unha realidade corporativa boa que non la recoñecen, é dicir, que a pequena escala somos unha empresa reputada, o que pasa é que é pouca a xente que opina, non? Mencionamos aquí pois que houbo, imaginemos, non, un estudo ómnibus, é dicir, estes estudos que se fan pois, para moitas empresas sobre o consumo sostible, dirixido ao público galego, e aí a nosa marca sae, pero sae como unha marca pouco coñecida, é dicir, temos pouca notoriedade. Coñécenos pouca xente. A xente que nos coñece opina ben de nós. Cando se fala de nós, falase ben, pero coñécenos pouca xente. Este está sendo xa o punto de partida, non? O xerme que nos vai a dar as ideas para o noso plan. Coñecemos a empresa, con todas as súas características de emisión e de recepción. Temos que analizar o entorno. Aquí, se a empresa ten un departamento de marketing, probablemente isto é algo que teña moi trillado. Se nós somos, por exemplo, a xente que vai a facer o plan, pois recabaríamos do departamento de marketing esta información, non? Que ten que ver, sobre todo, con dúas cousas. O sector e o mercado. Entendamos como mercado o mercado directo onde se venden produtos e servizos e como funciona ese mercado, e o sector pues, como algo máis amplio. E logo un análise xa específica dos nosos competidores ou referentes. Porque, pues iso, se eu estou traballando para o Concello de Bueu, como dicía antes, non teño competencia. O sea, un Concello non ten competidores. Unha administración pública non ten competidores. Pero sí podemos ver cales son os referentes, se podemos ver outras organizacións similares á nosa, ver como están facendo as cousas. O mellor, damos ideas, o mellor podemos copiar un pouco. A creatividade moitas veces ven da imitación, ao principio, non? Então, bueno, é interesante ver esas referencias. Para analizar ese sector mercado, pois algunhas cuestións relevantes. En que sector estamos, en primeiro? Onde nos movemos? E como é ese sector? É un sector pois, maduro, imaginadevos, o sector da automoción en España, pois, un sector que está maduro, leva anos desenvolvéndose aquí neste país, pois temos unhas tendencias que están marcando o seu futuro, que é pois, a electrificación dos vehículos, hai cambios normativos que lle afectan, pois porque estamos tendo zonas de baixas emisións en moitas cidades que impiden que certos vehículos anteriores circulen. Estas son as cousas que nos interesan, non? Con respecto ao sector e que afectan ao mercado, lógicamente. Que retos, que oportunidades hai para a nosa organización nese contexto. E se nos imos xa máis cuestións de mercado, quen son os públicos consumidores deste tipo de produtos e servizos, os que nós non movemos, como evolucionan os hábitos de consumo neste mercado, que canles de distribución se venden. Isto, pues, os produtos ou servizos que nos ofrecemos vendense online, vendense en tendas de proximidade, vendense en grandes superficies. Que factores están influindo nas decisións de compra dos consumidores? Que lles importa? Que barreiras de entrada hai? Porque yo creo que os precios son caros, non? Hai espacios de nicho especializados, hai segmentos que non están atendidos e que a organización podería atender. Nós non imos solucionar desde a comunicación, volvemos a insistir, isto son decisións de organización, pero vamos a servir para entender como temos que funcionar. E, poñamos por caso, non? Este sector, este mercado de Ecogalicia, bueno, pues ten elementos moi interesantes, porque este sector dos produtos ecolóxicos e sustentables, vale? que nestes anos é un sector en crecemento. Hai unha conciencia ambiental por parte da sociedade, hai moitos cambios nos hábitos de consumo, buscamos alternativas saudables que non teñan un impacto non só no medio ambiente, senón na nosa propia saúde, que non teñan un impacto negativo. Entón, o caldo de cultivo que hai de cara a este tipo de produtos é positivo. Isto reduce pues, esas tendencias do mercado, desinterese polo consumo responsable, pola economía circular, polo produto de proximidade. Hai unha normativa en materia
ambiental e de etiquetado, por exemplo, que favorece isto, xa non calquera pode poñer a etiqueta de eco, bio, isto está regulado xa. E os consumidores deste mercado, pois, bueno, vamos a decir que son fundamentalmente persoas urbanas, sobre todo porque a poboación se concentra en zonas urbanas, entón hai máis posibilidades de que aí xordan estes perfiles, non quer decir que non poden existir en zonas rurais. Vamos a poñer unha franxa entre 25 e 45 anos, un nivel educativo medio alto, este é o perfil máis ou menos que se dá habitualmente neste mercado, vale? Esa sensibilidade ambiental, e hai factores que influen nas súas decisións de compra, como son o prezo, isto non é un factor favorable, pero tamén a reputación, a estética, a confianza nas certificacións. Onde se compran os produtos neste mercado? Pois hai unha gran importancia da venda online. Tamén en tendas especializadas en mercados locais, pero grandes superficies, como pode ser o Carrefour ou Alcampo, incorporan liñas xa de produtos ecolóxicos propios, están aí tamén competindo. Hai barreiras de entrada neste mercado, non? Pois as grandes marcas teñen moita capacidade de inversión, hai moita saturación de mensaxes ecolóxicas non sempre moi fiables, é difícil manter prezos competitivos, porque, bueno, este tipo de producción é cara. Sí que poderíamos decir que hai espacios de nicho, non? O público galego, pois, que busca eses produtos ecolóxicos e tal, e non ten ainda moita oferta. E, bueno, este sería un pouco o contexto no que o Galicia tería que sobrevivir e desenvolverse. E chegaríamos xa a esa análise máis específica dos nosos competidores e dos nosos referentes. Se me quedou aquí a barriña atascada. Aquí novamente o Departamento de Marketing o que nos ten que ofrecer a información e a propia empresa é a que sabe mellor que ninguén quen son os seus competidores ou referentes, non é a nosa misión identificalos. A nosa misión é saber quen son, pero non los teñen que facilitar, digamos. Teríamos que ver cales son as características, como se posicionan no mercado, que valores transmiten na súa comunicación, iso é o que máis nos importa, a súa comunicación. Eses valores son os mesmos que os nosos, estamos no mesmo sitio, estamos posicionados de forma distinta, os públicos igual, son coincidentes cos nosos ou hai segmentos, igual nos imos a por xente máis nova, eles a por xente maior, onde están, e como adaptan esa comunicación. E logo hai que bichear un pouco na comunicación que van facendo. Vale, que tipo de contido publican? Teñen campañas, participan en eventos, sobre todo, que ser malos preguntando. Que van mellor que a nós? Iso é o que nos importa. Están facendo as cousas mellor que a nós? Que podemos imitar deles? Entón, que podemos copiar? Aquí unha cousa moi sintética, non? De Ecogalicia. Vamos a supoñer aquí unha marca que me parece que é real. Vamos a poñer os referentes galegos, que, bueno, Naturavia Cosmética, Maraiba, Algamar, bueno, serían as empresas de cosmética, as súas primeiras, de alimentación ecolóxica, a terceira. E logo imos mencionar tamén competencias xa a nivel nacional, porque ao final unha das cousas que busca Ecogalicia, decíamoslo antes, expandirse. Entón, pois, vamos a supoñer unha marca de limpeza ecolóxica, que é o segmento no que nos queremos meter ahora mismo, e logo as liñas ecolóxicas dos supermercados. Carrefour, Bio, Mercadona, Eco, que claro, aí compiten el precio, teñen uns precios moi competitivos, non teñen as conexións emocionais, territoriais, que poden ter empresas máis pequenas, pero teñen moita visibilidade. E, a ver se tomo aquí, eu estou xogando ca barriña das cámaras todo o tempo, estou movendo a miña cara de arriba para baixo para poder ver o texto. E vamos a supoñer, neste contexto ficticio, no que nos estamos movendo, que a competencia se manexa bastante ben comunicativamente, que as mensaxes son claras, que a presencia profesional nas redes sociais, a presencia é profesional, é dicir, bueno, vese que teñen unha estrategia, unha estructura, que usan a cuestión dos selos ecolóxicos e das certificacións. Isto nos non o dixemos de Ecogalicia, que recurrisen a eso, pois mellor
xa sabemos aí un camiño polo que podemos tirar, que teñen webs ben estructuradas, que son sinxelas para comprar, que teñen información detallada, que participan activamente con eventos, con medios, bueno. Entón, que están facendo mellor? Planificar estratégicamente, profesionalizar os contidos e a estética, ter mensaxes quizáis máis claras, máis memorables. Cando falamos ou cando utilizamos esta palabra memorable, soa así como memorable, algo memorable que se pode recordar, ¿no? Que se recorda ben. Recurren a contido educativo, que está interesante tamén, e danos a sensación de que, miren, non temos a certeza, porque nós non podemos meternos na casa dos demais, pero por como están funcionando, danos a sensación de que sí están analizando o impacto das súas accións. Entón, poderías analizar máis aspectos? Poderías, sí. Con estes temos máis ou menos o que temos que ter? Pois sí. Entón, como xa temos unha análise máis ou menos feita, agora vamos construir un DAFO. Todos sabemos o que é un DAFO, é un análise no que nos estudiamos os aspectos internos e os factores externos que nos afectan positiva e negativa. Vale? As que máis nos van a importar son as debilidades, sobre todo en termos comunicativos. E por que digo sobre todo? Porque hai unha tentación por parte tamén dos profesionais da comunicación, como decía antes, de sacarlle as debilidades todas á empresa. Pero nós non as imos arranxar. Entón, hai cousas que non podemos actuar. Debilidade, que os nosos produtos son carísimos. Bueno, vale, pois estas son as cartas, amigos. Estas son as cartas que nos tocaron e con isto temos que xogar. Con isto temos que comunicar. Entón, centrémonos sobre todo naqueles aspectos comunicativos sobre os que nós podemos actuar, non? Ou que non podemos actuar sobre eles, pero que nos condicionan, non? Pois, por exemplo, falta de recursos para a comunicación, bueno, pois, isto é un condicionante, xa sabemos que non imos poder facer grandísimas campañas ni grandísimas cousas. Vale? Hai que apretar o cinturón e buscar cousas que non sexan moi caras. Por exemplo, que a notoriedade da marca sexa escasa, que a comunicación sexa dispersa, que non se usen ben as redes. Estos son exemplos de debilidades. Factores externos, factores que nos poden afectar negativamente a nós e a outras empresas como a nós, porque eso son ameazas que están no entorno. Aí temos que ter xa unha visión un pouco máis amplia. As ameazas non só ameazas a nivel comunicativo, porque, bueno, pues temos que ver cales son estes elementos e como comunicativamente nos poden afectar, non? E poden afectar a empresa. Bueno, pues hai unha crise económica, un contexto de crise económica, o mellor non ten moito sentido facer plans de comunicación moi ambiciosos centrados na venta nese contexto, no que a demanda pode estar retraída, non? Se temos unha competencia moi forte, o mellor temos que buscar a maneira comunicativamente de posicionarnos algo diferente, porque senón imos ter difícil competir comunicativamente se nos posicionamos no mesmo sitio que xente que máis forte que nós. Estes son o contexto de ameazas que podemos considerar. En canto ás fortalezas, pois cousas positivas nosas, non necesariamente comunicativas, pero que sí podemos explotar comunicativamente. Por exemplo, pois resulta que temos unha tecnoloxía moi avanzada, non? Na nosa fabricación de produtos. Isto non ten que ver ca comunicación, pero isto pode ser un fío comunicativo do que tirar. Entón, hai que considerarlo, non? E logo, o que sempre resulta máis difícil definir son as oportunidades. Que son aqueles factores externos que podemos aproveitar. E aquí, o problema que atopamos normalmente e que nos cuesta moito definir oportunidades, entón tendemos xa a falar de estrategias, vale? Ou incluso de accións. Pois unha oportunidade para esta empresa que traballa con influencers. Non, pero é unha suxestión que estás dando sobre o que ten que facer. Non é unha oportunidade do todo. Vale? O sea, as oportunidades non é o que imos facer. Son cousas que están aí e que podemos aproveitar. Pois unha oportunidade é que o mercado estea en expansión. Iso é unha oportunidade. Unha oportunidade é que haxa novas tendencias de consumo que nos favorezan. Unha oportunidade é que haxa subvencións para empresas parecidas a nós e que podemos explorar e aproveitar e que ademais nos poden facilitar recursos para varias cousas. Non? Esas son as oportunidades. Entón,
Como xa falei moito, non sei se a vista desta información previa que fomos dando do noso caso de Ecogalicia, se vos animades a apuntar, podes abrir o micro libremente ou podes escribir no chat algunha debilidade que podamos dar para Ecogalicia. Alguén que estea por aí, que fale, que escriba ou que diga. A ver, vexo aquí que hai algo no chat. No chat é Ángela que está escribindo no chat. A ver. Alguén que queira apuntar algunha debilidade, algunha ameaza, algunha fortaleza, algo dentro deste dato. Escasa publicación en redes. Menciona aquí Ana. Perfecto, escasa publicación en redes. Vou apuntar aquí. Podes ver o comentario que estou apuntando no documento ou só vexo eu? Acabo de escribir aí escasa publicación en redes. Ves, vale. Imos facer así unha especie de chapuza aquí, pero non importa. Vale? Efectivamente, a escasa publicación en redes é unha debilidade das que nos fomos vendo ao final. A ver, o DAFO procede de esa investigación que estamos facendo, non é nada inventado. Algúnha outra idea? O tema da comunicación que se mencionou, que era dispersa, vale? A comunicación dispersa, o deseño da web, vale? As debilidades son as que máis facilmente saen, porque son aquelas nas que nos fomos centrando desde o punto de vista comunicativo. Alguén que se lle poida ocorrer algunha ameaza, algunha fortaleza? Alguén que nos acaricie os oídos coa súa voz? Que abra o micro e diga algo para non estar eu falando todo o tempo. Non? Ninguén? Ai, vou falar moito. Sí. Nada, supoño que en ameazas poderías incluir as grandes marcas, no caso de que ser un produto internacional non o mesmo competir a nivel galego que de repente se planteas abrirte ao mercado internacional. Sei que temos outra moi forte para poder resistir a competencia de precios afora, sobre todo. Efectivamente, gracias, Adrián. Isto é algo que vimos, non? Falábamos de que hai grandes superficies e hai marcas potentes que poden producir a precios máis baixos, e, bueno, pues isto, lóxicamente, é unha ameaza para este tipo de empresas ou, por menos, un freno, non? A hora de poder prosperar. Vale, algunha cousa máis? Que alguén queira apuntar por aí? Non? Bueno, pois seguimos entón. Vamos a ver algunhas, vale, das... A ver, que teño que cambiar aquí o ratón. Quedámonos con esta idea, ¿no? que fostes poñendo, e vamos poñer algunhas pois que foron saindo pois nalgún curso aquí, vale? Ah, mira, que me quedan aquí as anotacións forever, creo. Ui, que cousa, vamos a ir vendo agora isto continuamente. Ou non, podo borralas? Igual as podo borrar despois. Bueno, entón, por aquí, por exemplo, esa escasa publicación en redes que mencionades, non? Esa presenza digital irregular, vale? Comunicación dispersa, porque non hai un plan de comunicación estructurado e profesionalizado. O deseño web corporativa limitada en contido e experiencia de usuario. Unha cuestión que non saiu que é relevante. Non hai indicadores para medir impacto. E non hai recursos humanos. Entón, isto, bueno, é unha limitación, isto non vamos solucionar co plan, pero un condicionante. Competencia das grandes marcas, vale? Como ameaza, efectivamente, e, pois, algún outros aspectos que fomos mencionando, a saturación das mensaxes ecolóxicas, isto dificulta a diferenciación, dificultade para manter precios competitivos, porque producir estes produtos, vaya redundancia, ecolóxicos, caro. Unha cousa máis que se apunta aquí, que se pudo, mellor non comentamos antes nas tendencias do mercado, pero un posible escepticismo do público ante o greenwashing,
decir, que o público está un pouco cansado a veces de tanta marca verde, ecolóxica, tal e cual, e de, bueno, podría ser. Perdón, que me muevo aquí. En fortalezas, bueno, habría que destacar tamén que a marca é coherente, non? Cos valores, en ese sentido a súa identidade clara, que os seus produtos, bueno, pois sí que cumplen co que digo os seus valores, ingredientes naturais, proximidade, sí hai ese compromiso real coa sustentabilidade, a educación ambiental, esa relación estreita coa comunidade local, é unha fortaleza, e aí o mellor hai que tirar e hai que utilizalo, que a marca ten esa cara visible, que xa decíamos que xa aparecía alguna vez, en algún medio, en algún evento e tal, é un elemento que podemos tirar del. E logo, pois, por exemplo, entre as oportunidades, pois, que é un mercado en crecemento, que hai un interese crecente por ese consumo responsable e que pode haber ese espacios de nicho pouco accesibles. Estas son algunhas das cuestións do DAFO que saíron en algún curso. ¿No? Bueno, pois con isto temos xa un debuxo máis ou menos para poder empezar. Se vos fixades, de momento ata aquí non estamos facendo nada en termos comunicativos, pero estamos sentando as bases da seguinte fase, que é a fase da planificación, que é a fase estratégica. Unha das grandes carencias normalmente na comunicación a nivel, sobre todo, pequeno e mediano, é que falta estrategia, que falta planificación. E por iso as cousas logo salen regulinche, porque a veces facemos investimentos que non están de todo justificados, que non se sabe moi ben por que os estamos facendo, e logo pues, non rende. Non? De ti por que estás en Instagram? Pois non sei, están todos e tal. Están todos, non me vale, decir, estarás por algo, pretenderás chegar a alguén e haberá alguna motivación e algo que medir despois. Non? Que será o primeiro que facemos na fase de planificación? Que vos parece? É a primeira cousa que vamos a definir. ¿No? ¿Ninguén? Las estrategias que se van a usar, ¿no? As estrategias hai que definidas, pero coincido con Marta, que di aquí, que antes de estrategias é conveniente definir objetivos. E claro, aquí ven un pouco a confusión dos termos tamén, non? Que é unha estrategia, porque para moita xente o concepto de estrategia engloba todo, engloba definir objetivos tamén. Pero nós imos facer unha distinción entre objetivos que os imos definir en termos de impacto, estrategias e accións, vale? E para iso, a parte do exemplo que estamos utilizando, imos utilizar un exemplo moi de andar por casa que todo o mundo soe entender bastante ben e que imos ir desenvolvendo en paralelo, vale? Entón, imos a movernos á seguinte página, imos a falar de objetivos. Ollo que aquí hai dúas cousas, que son objetivos e target, que eu moitas veces non me atrevo a decir que ten que ir primeiro. En realidade van xuntos, porque aquí os objetivos definen para uns públicos, vale? Pero, bueno, a hora de falar, pois temos que falar de facelo de alguna maneira, imos empezar polos objetivos. Temos que definir objetivos para o plan. Estes objetivos teñen que ser coherentes cos objetivos xerais da organización e cos objetivos do marketing. Vale? Os de marketing, no caso de que esteamos falando dunha empresa, como sería Ecogalicia, non? Isto parece unha perogrullada, porque a veces se olvida. E a veces temos objetivos de comunicación que van diametralmente opostos ás políticas xerais da organización, desde o punto de vista corporativo. Con isto non nos sei, vale? E segunda premisa esencial, os objetivos son de impacto. E con isto teño unha especie de terra mental, non? Temos que ver que queremos alcanzar. Entón, non vale que nun plan de comunicación o objetivo sexa mellorar a comunicación. Bien, gracias, encantados de conocernos. Iso non é un objetivo en termos de impacto. Xa supoñemos que queres mellorar a comunicación, para iso farás o plan. Pero iso non é un objetivo que nos poida guiar. Non? Tampouco me valen o que vou chamar objetivos de desempeño, de facer cousas. Eses poden estar despois, por aí, por adiante, por nas accións e tal, nos podemos fixar nos objetivos de desempeño. Pero a nivel de deseñar a estrategia non nos sirve. É dicir, un objetivo como deseñar unha página web, iso non é un objetivo para un plan de comunicación. Porque se nós queremos deseñar unha página web, será por algo e será para algo. Ese algo que queremos alcanzar, ese é o objetivo de impacto.
Ese é o que nos importa. Polo xeral, calquera cousa que eu digo, facer isto, e podo coller e facelo, eso non é un objetivo de impacto. Entón, vamos poñer neste contexto, objetivos de impacto que queremos alcanzar. Imaginademos, eu veño do verán, que me puxen fina a base de xelados, cerveciñas e tal e cual, e, bueno, pois, ampliei os meus horizontes físicos, vayamos a decir, e non me gusta. Eso é o meu diagnóstico, non me gusta. Que objetivo me formulo? Alguén? Non pasou a ninguén? Ninguén vez? Non? Objetivos? Engordei moito este verán, non me gusta. Baixar de peso. Vale. O meu objetivo é adelgazar. Vale? Vamos a quedarnos con esa idea. Eso é un objetivo de impacto. Vale? Adelgazar. Quedémonos aí con eso. Nós non estamos falando de adelgazar aquí, estamos falando de comunicación. Entón, vou mencionar algúns posibles objetivos de comunicación. Objetivos que con frecuencia se usan no ámbito da comunicación. Isto non quere decir que sexan os únicos, non quere decir que non pode haber outros, nin que haxa que usalos todos, pero son algúns posibles objetivos que nos podemos formular. E teñen unha certa gradación, un certo orden, porque hai algúns que non se poden conseguir sen outros. Entón, o objetivo básico sempre vai ter que ver coa notoriedade. Claro, o que se busca en comunicación normalmente, e isto é un objetivo de impacto, é incrementar a notoriedade dunha empresa se ten pouca. Empresa, marca, produto, servizo, que queira. Ou xeral, cando partimos de cero, non? Que se nós, tú creas unha empresa da nada, o primeiro objetivo comunicativo ever vai a ser xerar notoriedade para esa empresa. Vale? E logo temos o objetivo de coñecemento. O coñecemento é un pouco máis profundo que a notoriedade. Aquí tamén hai debate dialéctico sobre isto, pero bueno, vai nos valer así. Notoriedade que nos coñezan, coñecemento que saiban máis cousas sobre nós. Que saiban, coñezan características específicas, que nos coñezan un pouco máis de profundidade. Podemos buscar xerar ese coñecemento ou incrementar o coñecemento que hai sobre nós. Outro objetivo habitual é o posicionamento percibido, é dicir, conseguir xerar un posicionamento determinado ou modificar un posicionamento determinado nun público. Nós podemos querer que os nosos públicos nos perciban como unha empresa socialmente responsable. Eso é un posicionamento. Nós podemos querer que os nosos públicos nos perciban como unha empresa low cost. Eso tamén é un posicionamento. E digo para diferencialo de imaxe e reputación. A imaxe e a reputación teñen unha connotación positiva ou negativa. O posicionamento non. O posicionamento é un posicionamento. Porque que te perciban como unha empresa socialmente responsable, sí, entendemos que é positivo, pero non ten que ir intrínsecamente ligado que algo sexa positivo ou non ao posicionamento. É dicir, posicionarte como unha empresa low cost non é nin bo nin malo, é un posicionamento. Entón, podemos buscar xerar ese posicionamento na mente dos nosos públicos ou modificar ese posicionamento, ou podemos buscar que os nosos cidadáns, se somos o Concello de Bueu, nos vexan como un concello amigable ca cidadanía. Porque a conseguir iso imos logo desenvolver cousas, non? Esa é a cuestión do posicionamento. Logo xa estaría mellorar a nosa imaxe ou a nosa reputación, ou modificala, xa temos mala, ou cambiarle o foco, xerala, vale? Esa impresión, pois ten unha reputación mediana, é dicir, hai moita xente que non opina ben de min, vamos a intentar mellorar esa reputación. Podemos falar de confianza, por exemplo. Isto é moi etéreo, non? Pero que podes falar disto? Incrementar a confianza que teñen os meus públicos na minha marca, nos meus produtos, en min como empresa que proporciono traballo, pero non son públicos, a veces son públicos internos, non? Ainda que aquí nos estamos focalizando nun caso extremo. Então, bueno, xerar confianza, incrementar confianza. Xerar ou incrementar a consideración ou a preferencia. Por exemplo, que os meus públicos me consideren como marca preferida para adquirir este tipo de produtos ou
como a marca preferida na que traballar, como a marca preferida na que invertir. Eso non é unha conducta aínda, é unha preferencia. Porque eu podo ser a marca preferida e que non me compre. Vale? Pero eu pode ser que a miña marca preferida de coche sexa BMW e que eu teña un Dacia, pero porque obedecen outros factores. Pero a miña consideración da marca sería que se eu puidera adquiriría esa marca, non? Por exemplo. Ese é o paso previo á conducta. Normalmente, para certas conductas, por exemplo, de compra, antes hai unha consideración. Eu considero esta marca como unha marca preferida, por lo tanto, compro. Ainda que, como decimos, hai outros elementos, non? A veces as conductas non veñen ben. O último paso sempre, o obxectivo de impacto finalista, sería acadar un comportamento, unha conducta, que non ten por que ser necesariamente unha compra. Vale? Pode ser ou non. Cando falamos aquí de conversión, falaríamos dese paso de convertir en compra unha acción de compra online, por exemplo. Non? Pero tamén podemos falar de conductas de captación de adeptos para unha causa. Non? Pois eu quero que a xente apoie a miña candidatura no ámbito político. Eso apóiase votando. Ou que a xente firme que estamos pedindo non sei que cousa. Non? Ou que a xente repita o seu comportamento de consumo, de fidelización. Vale? Entraríamos no terreno dos comportamentos ou das conductas. Entón, como vedes, hai máis ou menos unha gradación. Hai cousas que non se poden conseguir sen outras. A xente non confía en min se ten unha mala imaxe de min. Vale? A xente non vai a ter unha boa imaxe de min se non me coñece de nada. Entón, hai certas cousas que van antes que outras. Se pensamos en Ecogalicia, vale? Vamos poñer aquí isto. Lembrade que isto que dixemos antes dos seus obxectivos empresariais e de marketing, que pretenden lanzar unha nova liña de limpeza ecolóxica e incrementar as vendas online. Vale? E o fío, tendo en conta estes obxectivos e o fío da análise que fixemos antes, cal ou cales destes obxectivos nos poden interesar? Que pensáis? Alguén que me diga. O primeiro. Vale. Marta di que o primeiro. Xerar e incrementar a notoriedade. Claro, pues este é o obxectivo máis básico de todos, é o obxectivo esencial que se ten que formular unha marca a nivel comunicativo cando a súa notoriedade baixa. Dicíamos que non a coñece moita xente. Entón, este vai ser un obxectivo esencial. E o mellor igual ten que ser o único. Quero dicir, se ti te estás formulando un plan de comunicación a un ano vista, ao mellor non podes pretender grandes milagros nun período de un ano. Igual este é o obxectivo mínimo e máis realista. Pero, bueno, vamos a supoñer que podemos incorporar algún máis, algún outro que pensedes que pode ter sentido. O de consideración ou preferencia, di Adrián, sería un obxectivo viable, un obxectivo de que os públicos me prefiran como marca para adquirir os meus produtos. É un obxectivo que tería sentido, un obxectivo que ten sentido no contexto de Ecogalicia. Outra cousa que nun plan de comunicación curto nos poida dar máis ou menos tempo, non? Pero tería sentido. O mellor, probablemente poderían ter sentido todos, non? Pero para que o vexamos, non? Este é clarísimo, o da notoriedade, e este é un obxectivo que tería sentido tendo en conta a análise que nos fixemos. Vou marcar estes 4, por exemplo. Vou a marcar que a Ecogalicia tamén lle pode interesar o mellor este obxectivo de coñecemento. Por que? Porque Ecogalicia vai a lanzar agora unha nova liña de produtos de limpieza ecolóxica que ten que dar a coñecer as características deste produto, polo tanto non, ao revés. Quere incrementar o coñecemento sobre este produto ou xerar coñecemento, mellor dito, sobre esta liña de produtos que non se coñecen. Entón, non é simplemente que me coñezan a notoriedade como marca, que son Ecogalicia, senón que necesito que coñezan especificamente as características dos meus produtos. E para mí estes son os dous máis básicos. E fixaremos que daqui saltamos aquí, porque a empresa o posicionamento teno claro, a imaxe e reputación que ten nestes momentos é boa, da pouca xente que a coñece é boa, entón aquí non hai que tocar. Os consumidores que falan da marca e tal falan ben porque confían,
Estes obxectivos non son agora mesmo preocupantes, non, para Ecogalicia. Hai que traballar esta parte para logo chegar a esta. Chegar a esa consideración ou preferencia e, oye, logo xa en última instancia podemos chegar a estes comportamentos, temos aquí, claro, un objetivo de marketing clarísimo de conducta de incrementar as ventas online, non? Entón, bueno, se podemos conseguir, por exemplo, que das visitas á web non haxe unha conversión cara a ventas online, pois moito mellor. Entón, facémonos unha idea, non, de por onde imos cos obxectivos. Que nos faltan estes obxectivos? Estes obxectivos están incompletos. Son útiles a medias. Que lles falta? Opinións. Como medilos? Estes obxectivos non están cuantificados. Entón, se incrementar notoriedade, pero canto? Claro. Os obxectivos temos que convertilos, bueno, que daba isto, en obxectivos SMART. Vale. Aquí o que facemos é sintetizar eses obxectivos anteriores, non? Pues incrementar a notoriedade da marca entre o público galego, estamos configurando como serían de utilidade para Ecogalicia, pero sigue faltando esa parte que apuntaba Eliana. Incrementar a notoriedade da marca entre o público galego interesado no consumo responsable. Vemos que aquí xa estamos mencionando, claro, os obxectivos non se poden constituir sen os públicos, non? Entón, estamos mencionando aí. Isto tradúcese en que máis persoas coñezan Ecogalicia, xerar coñecemento sobre a nova liña de produtos de limpeza ecolóxico para o fogar. Isto traduce en que os potenciais compradores coñezan esa liña de produtos, ese é o impacto que nos queremos alcanzar, non? Incrementar a consideración da marca como referente en produtos ecolóxicos no contexto galego, que Ecogalicia sexa considerada unha das opcións principais no seu sector, e logo, pois, en relación con ese objetivo de marketing, oye, se podemos incrementar a venta online dos seus produtos. Pero claro, isto non imos conseguir se non conseguimos antes outros objetivos que van primeiro, non? Eu aquí estou utilizando verbos como incrementar, xerar, bueno, son verbos que nos sirven, porque nos poñen nese escenario de impacto. Cales non me gustan para obxectivos? Dar a coñecer, por exemplo, dar a coñecer non me gusta. Dar a coñecer é o que ti faz. Para conseguir que? Conseguir xerar coñecemento, incrementar coñecemento. Non sei se vedes o punto de vista, o cambio de perspectiva. Vale. Informar da existencia de novos produtos, non, eso é o que ti faz para conseguir que? Impacto, incrementar coñecemento. Vale, então sempre é interesante utilizar verbos que nos leven ao impacto. E como vos decía antes, os objetivos hai que buscar esa maneira de medilos, de cuantificalos. Isto é o que se chama os objetivos SMART, objetivos inteligentes. S de específicos, como estes que estábamos definindo, que é un objetivo específico, concreto. Mellorar a comunicación, bla, bla, bla. Eso non é medible, que é a parte que vimos intentar incorporar agora. Alcanzable. Alcanzable e relevante. Estas dúas cousas van moi unidas. É dicir, o objetivo ten que ser realista, ten que ser posible alcanzalo, non podo plantexarme se teño unha notoriedade dun 5% entre a poboación galega, non podo pretender un plan de comunicación ao cabo dun ano que me coñeza o 90% da poboación. Vai a ser difícil. Vale, ten que ser alcanzable, pero ao mesmo tempo ten que ser relevante. Tampouco me podo plantexar, pois son axencia, non? E digo, bueno, pois onde me coñecía o 5% vou a poñer que me coñeza o 10%. Que isto lo cumplo seguro, quedo moi ben. Aquí, porque cumplo o objetivo. Hai que buscar o equilibrio entre que se pode alcanzar, pero hombre, que sexa un poquinho ambicioso, que teña algunha relevancia, porque senón para que facemos algo, non? Senón non vai a servir case para nada. E logo a última T é temporal, hai que temporalizar os objetivos. En canto tempo vou a querer eu conseguir isto? Pois, se a mellor se estou diseñando un plan de comunicación para un ano, pois terei que intentar conseguilo, pois, a mellor un ano, o mellor hai objetivos que son máis parciais, non? Pero é interesante incorporar estes elementos. Claro, isto ten unha doble cara, non? Nos estamos determinando os objetivos e logo, cando determinemos os indicadores de avaliación,
estableceremos o que lle chamamos KPIs, vale? Os Key Performance Indicators, que veremos logo, que nos axudan a medir os obxectivos, que é o mismo, ao final. Vale? Son dúas caras da mesma moneda. Entón, eso vémoslo despois. Vale. Eu dicía vos antes que tiñan obxectivo despois do meu gran, que era baixar peso. Imos convertir ese obxectivo nun obxectivo SMART. Alguén que me convirta nun obxectivo SMART. ¿No? Ninguén? Ninguén se formulou nunca ese obxectivo SMART. Ese é o paso principal para conseguir. O primeiro definir canto peso queres baixar. Claro. É o que nos falta, non? O obxectivo é un obxectivo específico, realmente, pero, claro, vamos a ver que combina aquí. Adelgazar X kilos en X meses, por exemplo. Pois, efectivamente, pois eu quero adelgazar 5 kilos en 5 meses. Pois o mellor é un obxectivo que temos xa temporalizado. Acabas de poñer a ventana esta do chat enorme, a ver aquí. Vale? Temos un límite temporal, 5 meses, medible, 5 kilos, e vamos a dicir que iso é un obxectivo relevante, non estou formulándome a adelgazar 500 gramos, e vamos a supoñer que alcanzar. Vale? Se eu pretendo adelgazar 5 kilos nun mes, iso non é realista. Non é un bo obxectivo. Ben, pois tomando este exemplo como referencia, vamos a cuantificar e convertir en obxectivos SMART os nosos obxectivos para Ecogalicia. Aquí estamos poniendo unhas cifras así un pouco ao azar. Vale? O lóxico é que nos dispoñamos de datos. Antes decíamos na parte de investigación pois que había unha enquisa ómnibus de varias marcas e aí onde víamos que a notoriedade de Ecogalicia era baixa. Pois podemos propoñernos tal vez un 30%. Vale? Así. Incrementar un 30% a notabilidade espontánea da marca entre o público galego interesado no consumo responsable, nun prazo de 12 meses. Pois, oye, que cando se repita o estudio ómnibus, pois dentro dun ano, se nós tiñamos unha notoriedade dun 20%, pois incrementala ata un 50%, un 30%, vale? Conseguir que polo menos o 60%, este é un ambicioso, moito ambicioso, do público interesado no consumo responsable coñeza a nova liña de produtos de limpieza nun prazo de 12 meses. Hai obxectivos que se poden expresar en números absolutos, vale? Eu aquí estou falando do 60% do público interesado no consumo responsable porque partimos nuns datos dunha enquisa ómnibus que cuantifica ese público. Entón, eu podo saber, estamos falando de X miles de persoas, vale? Pero cando eu parto de cero patatero, de cero, non podo poñer un obxectivo porcentual, vale? Imaginadevos que eu quero deseñar un obxectivo específico para Instagram, un KPI para Instagram, que acabo de crear a conta. Non podo falar de incrementar os meus seguidores nun 20%, porque o 20% de cero é cero. Entón, hai que cuantificar, é dicir, pues, conseguir 5.000 seguidores no prazo de, lo que sexa, 10.000. Hai obxectivos que teñen que estar cuantificados e outros podes expresar en porcentaxes. ¿Vale? Conseguir que un 30% do público interesado considere a marca como opción principal de compra. Vale. Claro, xa teño que ser menos ambiciosa aquí, porque é, por exemplo, incrementar nun 5% as ventas online. Isto de cuantificar sempre é moi difícil. Se temos datos de partida, de referencia, vai a ser máis sinxelo, senón, bueno, é un pouco máis complicado. Ben é certo que unha vez que definimos xa as accións que queremos facer e que buscamos fórmulas específicas de medir cada acción, tamén temos un pouquinho máis claro que alcance podemos ter e o mellor podemos volver atrás e axustar estes objetivos. Vale. Ao final, un plan de comunicación, como calquera documento, non é necesariamente lineal, é dicir, nos imos facendo, imos reaxustar. O dos obxectivos e obxectivos de impacto e obxectivos SMART queda claro, non? Aquí, como vedes, non hai ningún obxectivo de
deseñar unha web, de crear perfiles en redes sociales, iso non son obxectivos de impacto. Iso non son obxectivos de impacto, por lo tanto, neste momento non nos interesa plantexar os obxectivos. Vale, temos os obxectivos. Entón, que definimos agora? Que xa o mencionamos, en realidade. Alguén? Marta aí a estrategia, pero ainda nos falta unha cousa que está aquí metida nos obxectivos, pero que non afondamos nela. As estrategias sí van a vir agora, pero que estou mencionando por aquí, pero que non definin con claridade ainda ningún sitio. O target. Non hai plan sin target. Se non teño un target definido, non sei a quen vou, non podo disparar a todo o mundo. Teño que definir o target porque, ainda que logo, coas accións que eu desenvolva, chegue máis ou menos, e chegue máis xente que mellor non me interesa tanto, teño que saber como me vou a comunicar con esa xente, teño que saber como é esa xente. A definición do target é un pouco máis complexa que pensar en quen son os meus clientes, non? E xa está. Non é tanto así. A ver, non vou aquí xa. Aí. Implica máis cousas. Non? Entón, vou achar o chat un momento, porque me está volvendo toda esta ventana. Para definir os públicos objetivos dun plan de comunicación, eu diría que vamos a dar un paso atrás, vamos a pensar un pouco en global. Eu son unha organización, son unha empresa, teño moitos grupos de interés. Non teño que contemplalos todos no plan de comunicación, pero é certo que un plan non é unha campaña. Plan un pouco máis amplo. O mellor, si hai que contemplar máis grupos dos que parece, non? Calquera caso, teño que identificar eses stakeholders ou grupos de interés, que polo xeral son, pois, temos os empregados, temos os accionistas e os accionistas, temos os clientes, por suposto, actuais, temos clientes potenciais, temos institucións, que tamén son os stakeholders, temos a comunidade local, temos os medios de comunicación, temos moitos grupos de interés. Entón, dentro deses grupos, vamos a seleccionar cales van a ser os públicos prioritarios do noso plan. Partamos da base que cando un plan de comunicación é longo, e vai a longo prazo, ao final temos que contemplar a moitos colectivos aí. Pero bueno, isto vamos a facer un pouco máis acotado. Acaba de caer o lápiz que non estaba usando para nada, perdón. Non tiña na man. Vamos a facer algo máis acotado, pero bueno, non sempre ten que por que ser así, non? A min resultame útil, non hai por que facer así, pero a min resultame útil diferenciar públicos que van a ser prioritarios e públicos os que tamén vou a dirixir, pero de unha maneira máis secundaria, e que a veces me van a actuar como públicos intermedios, vale? E aparte de seleccionalos, vou nos estudiar, vou ver como son, cales son as súas características sociodemográficas. Estamos falando máis ou menos de que perfiles de idade, de xénero, psicográficas. Esta información, o mellor, non a teño moi real, pero o mellor podo intuíla. O mellor a xente de marketing pode me axudar, é dicir, mira, os nosos consumidores máis ou menos son así e pensan así, non? Cales son os valores, que preferencias de consumo teñen, que estilos de vida, que medios consumen. Están len prensa, escoitan a radio, están en Facebook, están en Instagram, están en TikTok, onde están. Eu con esa información, para o meu target principal, polo menos, podo facer, e aquí estamos importando un concepto do marketing, podo definir un buyer persona. Claramente un concepto do marketing que fala de comprador, non? E isto non teria por que ser para un cliente, podría ser outro perfil, non? Porque o Concello de Bueu non tería un cliente. Pero, bueno, pode construir o que llevamos a chamar un buyer persona igualmente, en la que non sexa buyer, vale? En la que non sexa un comprador. Pero, bueno, iso é unha representación como un debuxo que eu creo ese perfil o que me quero dirixir, porque eso me vai axudar a enlazar, a canalizar logo as mensaxes. Entón, por exemplo,
Este é un abanico que, xa digo, se o plan de comunicación é un pouco amplio, se nos quedaría escaso, pero bueno. Vamos a supoñer que entre os públicos obxectivo que ten Ecogalicia podemos ter, pois, en xeral, a eses consumidores galegos que teñen conciencia ambiental e que, tal e como definen diferentes estudios de mercado, estarían entre 25 e 45 anos, mellor hai xente máis nova, pero, bueno, fundamentalmente a masa estaría aí, tamén hai xente maior, non é totalmente restrictivo, pero fundamentalmente, porcentualmente, a masa vai estar aí. Urbano, con interese en produtos ecolóxicos e locais. Máis especificamente, este colectivo estaría dentro dese, clientes potenciais interesados xa na limpieza ecolóxica para o fogar, un target como máis limitado, pero que forma parte deste, que buscan alternativas saudables, eficaces, respetuosas con o medio ambiente. Logo, teño os medios de comunicación, non vai a ser o meu público prioritario, pero o mellor é un público secundario que podo utilizar como público intermedio, é dicir, eu tamén vou a querer chegar aos medios de comunicación, porque iso me vai a permitir incrementar a miña notoriedade. Entón, pois, medios de comunicación locais, especializados. O mellor podenme interesar os prescriptores e influencers galegos. Aquí hai un matiz. Se eu busco chegar a eles e que algúns deles me mencionen de forma orgánica, pasa, os influencers falan a veces de marcas sin necesidade de estar cobrando por eso, iso é unha cousa. E outra cousa é que eu adopte unha estrategia de influencers na que eu estou pagando os influencers. Aí non son un público, aí estou pagando. Vale? E as tendas especializadas, os puntos de venda, que distribúen os meus produtos e que os recomendan, tamén poden ser o meu target desde o punto de vista comunicativo. Vale, mellor, igual podo pensar unha acción ou alguna cousa para eles. Podría haber máis, podría haber institucións educativas nas que eu podo ir e podo desenvolver unha formación e iso pois acaba chegando aos pais, etc. Hai un abanico máis amplio. Pero claro, neste caso, sendo unha empresa que vende produtos que ademais vai a lanzar unha nova línea e tal, o target fundamental vai estar neses consumidores, especialmente aqueles que están interesados na limpieza ecolóxica, que é o novo produto que eu, a nova línea que eu vou a sacar. E, bueno, isto máis ou menos reflectímolo con público responsable e tal, nos objetivos, pero hai que perfilar un pouco máis. Aquí tendes o que sería pois, un perfil de Bayer Persona, bastante detalladiño, vale? Pues poñemos un nome, que nos chama Uxía, ten 32 anos, entra nese rango que veamos, urbano, vive en Santiago de Compostela, vamos a decir que ten unha parella estable, sen fillos. Isto non quere decir, obviamente, que todo o noso target sexa así, non? Pero é como coller a un que sería representativo. É universitaria, é técnica de medio ambiente, ese é un perfil clarísimo, non? Ingresos medios, medios altos, ingresos baixos non poden adquirir os meus produtos, non é o target que me dixo. Pois definimos cales serían os seus hábitos de consumo, cales serían as canles de comunicación preferidas, usa Instagram e TikTok, tamén son dos que se poden suscribir a boletíns informativos pues, con consellos e tal, pode participar en un grupo de Facebook, valores, motivacións. Entón, eu con isto en mente, cando logo empece a pensar en deseñar mensaxes, en utilizar soportes e tal, teño que ter isto para atinar un pouco o tiro. Este sería, pois, un pouco ese. Eu xa sei que queredes pasar a que falemos das estrategias, pero ainda vou mencionar outra cousa antes, que non ten por que estar aquí, pode estar despois. O que pasa é que como é unha parte que a veces a xente se lle escapa e a veces nós estamos falando de comunicar e a veces escápasenos definir un pouquiño no plan de comunicación que é o que imos comunicar. Estamos a falar de estrategias, accións e tal e cual, pero que é o que queremos contar? Entón, a mí por eso me gusta metelo aquí. Podría ir despois. Vale? Podríamos definir primeiro as estrategias. Pero a mí me gusta ponerlo aquí. Porque xa sei que quero alcanzar e xa sei a quen yo quero contar. Entón, que quero contar? Isto non quere decir que teñamos que ter un repertorio de mensaxes e que xa sexan as únicas que imos utilizar durante un ano. Non.
son ideas comunicativas, que podo formular xa dunha maneira máis ou menos comunicativa que logo irei usando así, que irei modificando, que irei... Vale? Son argumentos. Incluso me podo formular en algún momento dado se sería interesante que a miña marca teña un tagline. Tagline é a fraseciña esta que vai pegada, non? Pois, Nike, just do it. Non é un eslogan de campaña, é un posting que vai aí pegada que normalmente reflicte a promesa que estou facendo aos meus públicos, aos meus stakeholders. Eu podo pensar nun tagline, o mellor, se procede. Podo pensar o mellor nalgún eslogan, ainda que iso é algo máis habitualmente de campaña, pero bueno, podría chegar a formular algún que logo mellor podo utilizar nalgún momento. Non? Direi, facerme unha idea do universo de mensaxes que eu podo empregar. Fermentar ideas con algunhas cousas, como o argumentario. Os partidos políticos que de vez en cando lanzan argumentario sobre esta temática. Non? O que pasa é que eles fan de unha maneira que, claro, logo ti entras en 7 perfiles de 7 políticos distintos e reproducen exactamente as mesmas mensaxes. Non é esa idea. Pero é unha especie de argumentario. E logo pensar tamén que palabras clave me van a interesar para posicionar a miña web, vale? Para o posicionamento SEO, que palabras clave teño que poñer para que logo nas búsquedas, cando a xente busca, apareza a miña web. Que categorías podo utilizar pois, para xerar contidos nun blog, que hashtags podo utilizar para as redes sociais. É dicir, hai unha parte disto que, ainda que se vai a desenvolver despois, fora xa do que é o documento do plan, que se pode esbozar neste documento do plan, para ter un punto de partida. Sobre todo, porque se eu son unha consultora e estou facendo o plan, e logo ese plan vai a quedar nas mans da xente da empresa, que logo vai a xerar contidos, pois que les sirvan de ilustración, ¿no? Que les sirvan de eso. Imaginemos algunhas mensaxes que poden ser de utilidade para Eco Galicia, xa digo que non terían por que ser utilizadas así, con esta construcción, podese cambiar, non? Alguna, pois será unha das que xa utilizaba a marca, que podes seguir nesas ideas, non? Estas serían, por exemplo, sobre a marca, comprometidos coa terra, coas persoas, co futuro, autenticidade galega, innovación sostible, son ideas que teñen que ver cos seus valores, non? Algúnas que podemos usar pois, sobre a nova liña de produtos de limpieza ecolóxica, limpieza eficaz, sen químicos, coida fogar do planeta, nova liña ecolóxica, ingredientes naturais, resultados reais, son naturales pero limpan, non? É unha idea que é interesante, sería a idea de argumentario, oye, que está feita con produtos naturais, pero limpa ben, non? Cada produto conta, unha escolla sostible, fogar consciente para reforzar ese aspecto, que teñen que ver cos valores, co propósito especificamente. Pues transformamos hábitos de consumo para un futuro máis verde. Son algunhas ideas, non? Os mensaxes curtas para redes sociais, que se poden usar en algún momento, que poden funcionar como eslogan en algún momento. Galegos, ecolóxicos, auténticos, por exemplo. Menos químicos, máis consciente. Unha idea de mensaxes. Algúns hashtags, ¿no? Que nos poidan servir para redes, que logo non nos usas todos, ou que nunha época, nunha parte do plan utilizas algúns, logo pois, utilizas máis outros, cando estás facendo publicacións que teñen que ver coa liña de limpeza, pois usas algúns destes, para publicacións máis xerais, pois estes, para cuestións máis de engagement, ¿no? de compromiso, estas mensaxes máis de compromiso, pois podes usar deste tipo. Ideas de mensaxes que está ben que se contemplen. Agora sí, fin, xa temos os objetivos, xa temos o target, xa temos ideas de mensaxes, vamos a pensar nas estrategias. Esta é unha definición de estrategia, non? Conxunto de decisións e directrices que orientan as accións comunicativas. Os camiños que imos a seguir. Que camiños imos seguir para acadar os objetivos. E volvemos ao noso caso do adelgazamento. O meu objetivo é adelgazar 5 kilos en 5 meses. Que estrategias podo seguir? Que camiños podo seguir? Ideas. Hai dúas grandes estrategias que poden seguir para adelgazar. Cales son? Deporte e dieta. Aí está. Cadelo poñendo aí.
Adrián, Marta, establecer unha dieta, facer exercicio. Comer dunha maneira e facer exercicio. Esas son as dúas estrategias que se poden combinar, obviamente, e se deben combinar unha sola, vai ser closa. E logo, dentro desas estrategias, xa definirei accións concretas. Accións concretas que podo, ademais, cuantificar. Pois, dentro da estrategia de facer exercicio, pois podo decir ir ao gimnasio 2 veces por semana durante 45 minutos. E outra acción, pois, é sair a camiñar 3 veces por semana. Pois, outra acción pode ser facer sentadillas na miña casa todos os días. Accións distintas, cousas concretas que vou facer dentro desa estrategia, ese camiño que é facer eso. E, dentro de facer unha dieta, pode ser unha dieta tal cual ou pode ser, a estrategia sería un pouco máis global, non? Sería modificar a alimentación. Vale? Mais ben o concepto estratégico sería modificar a alimentación. E logo, dentro de modificar a alimentación, pode levar accións concretas como facer unha dieta establecida por un nutricionista. Ou mellor non recurro a facer unha dieta, pero sí, nesa modificación da alimentación, recurro a non comer pan. Ou beber só un refresco a semana. Ou, esas son accións concretas dentro da facción. Para o tema do adelgazamento, a cousa está moi clara. A veces no ámbito da comunicación non está tanto. Pero a idea é esa. Camiños que logo vamos a concretar en accións. E aquí, se nos imos a teoría e os modelos de estrategias e tal, hai 50.000 cousas, a min non hai ningún modelo que me guste moito, porque me parece que ningún reflicte todas as posibilidades. A veces o mellor ímonos e partimos do marketing e falamos de estrategias de fidelización, estrategias de non sei que. Non fai falta ser tan academicista. Eu creo que é suficiente neste caso compensar nas posibilidades e nos camiños. Non? Algúns exemplos de cousas que para mí poden funcionar como estrategia, que van tocando diferentes elementos que traballamos na comunicación sobre os que logo concretaremos accións. Por exemplo, estrategia sobre a identidade gráfica. Unha renovación, un restyling, ¿vale? Que no noso caso, por exemplo, pero é unha posible estrategia. A mellor para incrementar notoriedade, para o objetivo de incrementar notoriedade, podemos formular redeseñar a identidade. E dentro diso pode ter accións como crear un novo manual de aplicación, simplificar o logotipo. Cousas concretas dentro dese restyling, por exemplo. Eu podo me ir pola vía, obviamente as estrategias son combinables, lógicamente, non son excluintes, e unha mesma estrategia pode nos servir para varios obxectivos. Vale? Isto é tamén unha cousa que cando un redacta o plan, a veces vemos obxectivo 1, estrategia tal, accións tales. Esa estrutura tan encorsetada non sempre nos vale, porque a min hai unha estrategia que me pode servir para moitas cousas. A mesma estrategia que me pode servir para xerar notoriedade pode me servir para incrementar notoriedade, pode me servir para xerar conhecimento. Vale, entón non hai por que formularlo así. Non hai por que formular obxectivos, estrategia e acción. A min, de feito, o que me gusta é formular obxectivos, logo formular estrategias e accións, e logo mellor sintetizar nunha táboa onde poña esta estrategia para que obxectivos me sirve. Que é un exercicio interesante. Porque se unha estrategia non me sirve para ningún obxectivo, por a estrategia non me vale para nada. Hai que haber unha relación. Vale? Por exemplo, crear novas canles comunicativas. Unha estrategia. Eu teño poucas canles, crear novas canles. Crear novas canles pode ser, pois, crear unha conta en TikTok, que non teño. Ou poñer en marcha unha revista corporativa. Esas son accións que teñen que ver unha estrategia de creación de novas canles. O mellor, eu non necesito crear novas canles, e o mellor a miña estrategia vai a pasar por reorientar as canles que xa teño. Ou reforzalas, ou modificalas, ou actualizalas. Entón, a partir de aí, pois, podome propoñer redeseñar a web. Pois, xa teño unha web para redeseñar. Ou podome propoñer como acción incrementar a cantidade de información corporativa que ten a web. Dentro desta estrategia de reforzar as canles comunicativas que eu xa teño.
podo propoñerme como estrategia outro camiño que teño para chegar aos meus objetivos, outro máis, a sumar, potenciar as relacións cos medios de comunicación. É unha cousa que tiña floxa, pois potenciar esas relacións. Buscar a xeración de publicity. Sabedes a diferencia entre publicity e advertising? Alguén a sabe, alguén me pode explicar? Non? Ninguén? El, Adrián, Marta. Estou repasando nombres aquí. Eliana, había unha Eliana por aí antes. Non? Ninguén? Bueno, advertising todos sabemos o que é, non? Que é advertising? Publicidade. Eu pago e poño un anuncio, non sei, un espacio nunha valla, un espacio en internet, un banner, non? Unha rede social, un anuncio na tele, iso é publicidade. Publicity é cando eu consigo aparecer nun medio de comunicación alleo, vale? Son medios enganados e non pago. Esta distinción, non? Entre medios propios, unha web é un medio propio, meu, que eu poño, entón poño aí o que me parece, medios pagados, o sea, publicidade, e medios ganados. Consigo que falen de mí, pero non paguei. Iso é xerar publicity. Entón, potenciar as relacións cos medios de comunicación axudan a xerar publicity. Dentro disto, pois, podome propoñer accións como pois, enviar comunicados de prensa cada vez que participo nun evento. Ou podome propoñer como acción organizar un almorzo con xornalistas cos produtos de alimentación que eu vendo. Son accións concretas dentro da estrategia de potenciar a relación cos medios de comunicación. Podo ter unha estrategia de traballar con influencers. Traballar con influencers. Vale? Case unha cuestión publicitaria, pero non exactamente publicidade. Entón, bueno, pode ser interesante que eu teña colaboracións pagadas con influencers. Entón, aí, pois, eso concretarei, pois, en accións concretas, pois, con Tamara, non sei que, ou con esta influencer que ten, pois, no meu sector, moito renome. Facer unha acción que sexa que eu lle facilito os meus produtos de limpeza e que faga unha demostración na súa casa como limpa. Podo desenvolver ou reorientar a estrategia publicitaria, o mellor nunca fixen publicidade. O mellor planteo me facela, por exemplo, ou desenvolvela se non a tiña, ou mellor cambiar o enfoque e o mellor formúlome pois que no plazo deste ano vou a facer unha campaña publicitaria en redes sociais, por exemplo. Cando lance o produto, cando lance a nova liña de limpieza, durante un mes vamos a desenvolver unha campaña en Instagram. É unha acción concreta dentro da estrategia de desenvolver ou reorientar a publicidade, que vai a servir para o obxectivo de xerar notoriedade e incrementar coñecemento. Estrategias de organización de eventos ou de participación en eventos. Pois aquí vamos a ir á feira e tal, ou non sei que, non sei canto, vamos a organizar un taller de comunicación ambiental nun colexio, vamos a accións concretas dentro da estrategia de xerar eventos. Xeración de experiencias. Pois parecida, non? Pois vamos a facer unha experiencia de organizar nunha casa un proceso de limpeza. Vamos chamar a non sei cantas persoas, van a vir ali, vamos a testar os produtos, todo isto vámoslo a documentar e logo vamos a xerar contidos en redes sociais con isto, con esta información. Ou facer campañas específicas, non? Pois vamos a facer unha campaña de concienciación sobre o malos que son os ftalatos que hai en moitos produtos. E isto vai a durar un mes dentro do plan de comunicación. Facemos unha idea, non? De a que me refiro con pensar estas posibles estrategias así nun sentido bastante amplio do concepto para logo canalizalas en accións concretas. Aquí poño moitos puntos suspensivos porque quen di estas di outras. Que vos gusta máis utilizar clasificacións oficiais de estrategias e tal? Estupendo. A min faime gracia facelo así porque vou pensando desde o elemento máis básico que é a identidade gráfica ata as canles, as relacións cos medios, a publicidade, os eventos, etc.
máis ou menos o abanico, ao final, de cousas coas que habitualmente vamos traballando nun plan de comunicación. Non sei se ata aquí hai alguna pregunta, dúbida, porque teníamos ganas de falar de estrategias, non? Vale. Algunhas das estrategias que escolleríades para Ecogalicia? Algunha suxestión? Vale, estamos chegando por aquí que temos que rematar en 10 minutos máis ou menos. Se me dá tempo. Sí, dame tempo. Dame tempo. Entón xa digo eu cales poderían ser algunhas posibles estrategias. Por exemplo, aquí falar de influencers, pois sería unha opción, vale? Sería unha opción tirar de influencers. Realmente, calquera delas nos podería valer, vale? Aquí vou a marcar dúas, simplemente porque marco estas dúas para logo marcar accións que teñen que ver con elas, vale? Non podemos marcalas todas porque senón non nos daría tempo, que xa vamos xustos. Entón, vamos a supoñer, por exemplo, que optamos pola estrategia de tirar de canles comunicativas existentes e potenciar relacións cos medios, non? E a partir de aquí, definiríamos xa o plan operativo, vale? Vou intentar xa non pararme moito, porque me lío falando, a ver, así. O plan operativo é definir esas accións concretas que vamos a desenvolver e as canles e medios que vamos a usar en relación coas estrategias encaminhadas a conseguir os objetivos. Vale. É conveniente que fagamos un calendario ou cronograma tamén, vale? Imos ver primeiro estas ideas, non? de accións concretas para Ecogalicia. Falábamos, por exemplo, da estrategia de utilizar os medios que xa temos e removelos un pouco, página web, redeseñámola, metemos de contido de valores, metemos un blog, redes sociais, vamos a optimizalas, cambiando a estética, poñendo unha biografía en cada unha, creando categorías de contido, e vamos a desenvolver unha estrategia de contidos cun calendario editorial. Unha serie de publicacións, pois cada causa. En relación coas relacións cos medios, redactar e difundir notas de prensa, xestionar entrevistas de Lidia Castro, que ten un perfil comunicativo moi bon, pois publicidade, que non a marquei antes, pero bueno, campaña publicitaria en, o uso máis en medios digitais, vale? Sería un pouco aí. Decíamos, establecer un calendario, un cronograma, vale? Hai que determinar, lógicamente, a data de inicio e de fin do plan e programar temporalmente as accións. Pódense facer planificacións máis complexas, diferenciando por públicos, por estrategias, pero, bueno, o mellor é ter unha integración nun calendario de como van sendo as cousas. Hai cousas que son todo ano, hai cousas que son en momentos puntuais. Identificación de recursos, con que debemos facer isto? Canto diñeiro tiñamos, como repartimos? Vamos a traballar con xente da casa, o mellor o de marketing pode facer as publicacións en redes, por exemplo, e o mellor desde a consultora podemos facilitar a organización dunha campaña publicitaria. Como se vai a facer? Como se vai a distribuir? E a definición dos indicadores e mecanismos para seguir e avaliar o plan. Hai que facer unha definición de indicadores. Se teñen os objetivos cuantificados, como vou a chegar a eles? E aquí onde nos volven a aparecer os famosos KPI, Key Performance Indicators, os indicadores de desempeño, de desenvolvemento. Estes podemos aplicar ás accións concretas e tamén o xeral do plan. Este documento deixo despois para que nos interesa ter. Por exemplo, para Ecogalicia, nos imos recorrer a unha enquisa, porque se nos partimos dos resultados dunha enquisa ómnibus que nos daba cifras de notoriedade, o lóxico é que volvamos a facer unha enquisa despois para medir como melloraron certas cousas, non? Para ver como se incrementou a notoriedade espontánea, como se incrementou o coñecemento da nova liña de produtos, podemos facer unha enquisa encargarlle a unha consultora de mercado, unha enquisa entre públicos identificados coas características nosas, e nesa mesma enquisa podemos ver que porcentaxe de persoas sinalarían a nosa marca como primeira opción de compra. Hai que ver co objetivo da consideración. Logo, para accións concretas, as métricas web, canta xente visita a página, eso axúdanos a medir a notoriedade, canta xente visita a sección de novos produtos, a sección corporativa, métricas de redes sociais, incremento dos seguidores, alcance nas interaccións relacionadas cos novos produtos, cos valores da marca, clipping de prensa,
Nós estamos facendo unha estrategia de relacións cos medios de comunicación, temos que ter KPI relacionados con iso. E aquí sí que hai algún de desempeño. Número de novas publicadas sobre a marca, sobre a línea de produtos, sobre os valores da marca, impacto estimado desas novas, tendo en conta o alcance que teñen esos medios de comunicación, as audiencias que teñen esos medios. E xa desde o punto de vista do último objetivo, que sería o da conversión, número de transaccións que se realizan na web, porcentaxe de incremento nas ventas online. Aquí quedarían moitas cousas fora porque habría moitas máis accións, estrategias que se poderían desenvolver, pero, bueno, como hai que axustarse un pouco os tempos, pois sintetizamos por aí un pouquinho, non? E con isto temos máis ou menos composto o plan. Vale? Temos un plan, un análise da que deriva un DAFO, a partir de aí deseñamos xa a fase de planificación, uns objetivos, un target, pensamos mensaxes, pensamos liñas estratégicas e desenvolvemos o plan operativo, onde nos explicando as accións, facemos o cronograma, o reparto de recursos e deseñamos como imos medir ese plan. E pasaríamos xa, entón, a fase de execución, que xa non está no plan. Aquí, claro, par de ideas polo aire. Aquí damos inicio a esas accións que están previstas no plan e o fundamental é que vayamos supervisando sempre ese correcto desenvolvemento e que vayamos facendo avaliacións formativas. Que quere dicir iso, a avaliación formativa? Vamos a ir facendo medicións polo camiño. Eu se poño en marcha a miña web, non vou esperar a que acabe o ano. Se poño en marcha a reforma da web, non vou esperar a que acabe o ano para ver os resultados. Eu irei medindo. Cada mes vai tendo visitas ou non. Nas miñas campañas en redes sociais, nas miñas publicacións, vou conseguindo incrementar seguidores ao ritmo que espero? Vou conseguindo likes? Eu non vou conseguindo nada. Pois vamos a mirar que publicacións están funcionando e cales non e vamos a ir facendo os axustes necesarios para ir correxindo erros. Non podemos deixar a avaliación só para o final. E por último, xa, cando si rematemos o plan, despois de facer todas as avaliacións formativas e de ir facendo os axustes necesarios, faremos esa avaliación global que nos indique se acabamos ou non cada un dos obxectivos en que medida ou como de longe nos quedamos ou cales superamos. E hai que ter en conta que esta avaliación e esa medición do nivel de cumprimento dos obxectivos vai a ser o punto de partida dos seguintes plans de comunicación. Xa temos unha investigación previa feita, xa temos unha medición previa feita, que antes, por exemplo, deste primeiro plan de Cogalicia non había. Entón xa temos un bo punto de partida. Por iso, ese proceso que eu vos puña aí é un proceso final circular, non é lineal. Porque, unha vez que eu finalizo o meu plan, a avaliación deste plan vaime proporcionar información para a fase de análise do plan seguinte. Xa sei que cousas fixen antes, xa sei se me funcionaron, se non me funcionaron, xa teño uns indicadores de impacto. E isto sería todo. Ángela meteume presa, dicíame que me quedaban 10 minutos, eu creo que eso mo dixo hai 5. Entón, Sí, listo. quedaronme 5. Non sei se queredes algunha preguntiña moi rápida, porque eso, vamos un pouco xustos de tempo, pero se alguén ten algunha dúbida que poda formular de xeito rápido e que Mabel poda contestar, non sei se polo chat ou directamente co micrófono. A ver, eu creo que está todo bastante claro, creo que dixeches que podías compartir o documento, non? Para poder... Mándovolo por correo electrónico, como que irades, como me digades. Porque o mellor sí que fai falta un pouco de leelo con máis calma, non? De pararvos en cada punto. O mellor aí sí que acabamos de sintetizar así nun par de oriñas unha asignatura inteira. Claro. Entón, imagino que lendo o documento sí que pode xurdir algunha dúbida, pero seguro que tamén algunha resposta de algunha cousa que agora mesmo non está clara e que seguro que lendo o documento con máis calma sí que se establece. Bueno, pois entón damos por finalizado este webinar. Moitísimas gracias a Mabel. Sabedes que o xoves hai esta xornada pois, que tamén fala de comunicación corporativa, como pecha estes webinars na Facultade de Comunicación, que todavía podedes inscribirvos. Moitísimas gracias a todos e todas por estar e por participar, que houve aí participación no chat e co micro. Unha vez máis, gracias Mabel, e ata a próxima. Grazas, bo día. Grazas a todos.